era xente vengativa. E se quen falaba? Despois xa me teño que jardar, eu. Non dixo o nombre. Pero este guardia municipal, mirado saber que tiña sobre a súa profesión, que Lalín queda na Nacional 525, Santiago-Ourense, e ten un cruce, que é un cruce neurálxico, non? Que é na entrada do pobo, cando puxeron unha imitación en breve dunha estatua que tedes aquí en Vigo, con cabalos, alá puxeron dous máis pelexando. E ali crúzase a Nacional 525 coa carretera que vai pa un lado pa Lugo e pa outro pa Pontevedra. Ali estaba o municipal, non tiña nada que facer durante todo o día. Pasaban 3 coches, ou 4. Entón, ele aprenderá o xesto, non? Porque así é todo, se esa autoridade, tes que demostralo. Non podes quedar así vendo pasar os coches, non te toman en serio, non. El cando sentía que viña un coche, dáballe paso. Así o coche quixera ir pa Lugo. Así o coche, víase obligado, dar a volta, preguntar, dar volta por aquí, e volver a entrar, entón facía así, se podía ir pa Lugo. Pois, o caso é que un día xuntáronse, isto foi verídico, para que vexades o que sabía, 4 coches ao mesmo tempo, e cada un viña de seu sitio. E todos os que teñades carné sabedes que as señales dinámicas, o sea, os guardias estaban por riba das estáticas, inda que unha estática che dixa pasa por aquí, se o guardia che di non pasas por aquí, ti non pasas por ali. Pois ele aturrullouse. Nunca se lle presentaran 4 coches ao mesmo tempo. Entonces fixo así un xesto. E eu non sei como o tomaron, e non se van empotrar os 4 coches ali no medio, plum. E ele sei que quitou a gorra, meteu na debaixo dun brazo e dixo, eso xa o vía eu. Aí se puxeron na entrada do cine, para ver de ordenar a xente. Burlábanse del, tirabanlle o caso, cando iba a apañalo, fartouse, botou mal a pistola, daquele era moi común, botar mal a pistola por calquera cousa. Xa non a tiña, xa lle roubaron. Tamén era moi propio de antes roubar as armas. Non sei que máis pasou ali, pero os de Souto Longo, todos os mozos desa parroquia, que baixaron ver a película nesa sesión, cando puderon entrar, os mozos daquelas, que non eran xente feita a estar sentada todo o día, senón a traballar no monte. Eran uns homazos fuertísimos, decía a miña abuela. Cando saliron do cine, saliron como se foran nenos pequenos, ca boca aberta, moitos deles, e un saleu mareado, pálido, e arrimándose contra unha parede para non caer. E os que o viron foronlle a acudir. E acolleron así, dixeronlle, que che pasa? E el mirou ao que o movía, pero este mirar así que te traspasa, que te mira pero non te mira, como está pensando, mira máis para longe. E só lle dixo isto, eu sabía que Balado era rico, porque a película era de John Wayne, que non o dixen. Pero tanto cabalo, pensou que todo o que salía ali era de John Wayne, ou de John Wayne non de... Era dos de Balado, hasta John Wayne era dos de Balado, traballaba para eles. Estes asombros non se volveron dar, e o problema foi que en canto a xente miraba a televisión non falaba, e como a fala é unha ferramenta de non usala, vais empobrecendo. A primeira historia da que eu teño memoria, porque eu se vos pregunto a vos se os animais falan, vos que me decides? Non pregunto se falan en Vigo, pregunto se falan en xeral. Os animais falan ou non falan? Home, para vir aquí a filoloxía que non nos sepades. Os animais falan, outra cousa é que os entendamos. Entón o mérito estará en traducilos. Iso facíase moito antes. Hai uns meses, falando eu cunha muller de Zobra, cunha Hortensia, contoume un caso que pavero me pareceu. Díxome, meu avó, no brau, no mes de agosto, quitaballe a casca a un carballo e iba a vender a casca ao lugar do carneiro, que inda son máis miserables que nós.
E decía ela, que xe é decir? E como iba no brao, e iba polos camiños reais da cima do monte, porque queda na serra do Candán, non hai sombra, non iba polo día, iba pola noite. E efectivamente, cando chegaban ao lugar do Candedo, era sitio miserable e pobre, que os cas do Candedo non tiñan onde dormir, dormían deitados derriba dos valados, e os cas falaban ao pasar, e os cas en vez de decirlle jau, jau, decíanlle fame, fame, fame. E un pouco máis adiante cantaban os galos, xa no naciente do día, pero os galos non decían kikiriki, sei que decían ai que noites largas son, ai que noites largas son. E un pouco máis adiante morreron a un porco, literal, non é un veciño, nin un porco. Partiron a pata e ao non morrer de enfermedades a carne aproveitase, pero é no brao, non a podes salgar, non a podes conservar, tela que comer toda a xunta. Se sobra pa a xente, queda tamén pa os animais. E os gatos dese lugar comeran moito, e estaban todos deitados nos chanzos do hórreo, e cando pasou o avó da Hortensia por ali, os gatos non decían miau, miau, decían cheo de marrau, cheo de marrau, cheo de marrau. Eles viñan contando eso, e entendían como falaban os animais, porque a convivencia era moi estreita. Podemos facer unha pregunta máis comprometida. As máquinas falan? Quen dixo non? Así me gusta, hombre, hai que ser... Porque aquí en Galicia tamén é o que temos. Non é... Estou a pedir un aplauso para o automatismo, porque é verdadeiramente asombroso. Eu vou tomar os viños ali en Lalín, un sitio que chama o Jalopín, e agora ás 11, plum, saltan todas as luces e poñen luces de ambiente. O primeiro día, dixen, hostia, porque antes tiña unha caixa de chaves, eran como 20 chaves, dixen, tan rápido non é posible. Como avanzou todo. No, pero as máquinas falan, visto os casos. Falan ou non falan? Ti dis que sí. Cando se fai unha pregunta ambigua, agora dis que non. Antes dixetes que non. No demo. Cambiar de opinión. No, pois é curioso, porque cando faz unha pregunta, eu estive contando contos en Madrid hai un tempo. Ali preguntabas unha cousa, esa xente, ou sí ou non, ou que fora. Pero aquí topas xa non respuestas ambiguas de será, no, o xemer é o máis ambiguo que teño oído eu como resposta. Isto é así, é curioso, pois as máquinas falan. Mirade, a máquina do tren. Un amigo meu que se chama Poldo Durán, que está de lector de galego na USP, na Universidade de Sao Paulo, é de Soutelo de Montes, e seu pai emigrou a Francia, traballar nunha fábrica. Cando collían o tren para ir a Francia, eles decían que o tren falaba. E que decía o tren? Pois o tren arrancaba e dicía sei que decía vou por cartos, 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 vou por cartos. Pero ao volver tamén falaba. Cando chegaba á estación e frenaba e soltaba o gas, sei que o que decía o tren era para que perdiche o tempo. Era curioso, a mí estas cousas maravillanme, non? Non só fala a xente, é certo. Quería vos contar, agora que xa vos anticipei dos animais, unha historia de animais. A primeira da que teño eu memoria, e pasou alá de onde son. E é unha historia que salvou moitas vidas. Esa, como a todas as historias de animais que hai en Galicia,